En líneas xerais, o que eu interpreto que os incendios son un síntoma dun desequilibrio ambiental. A ver, para explicar isto, simplemente dicir que os incendios poden acontecer naturalmente por causa de raios, de feito no distrito da Fonsagrada adoita haber, Ujú. eh, pero digamos que faltan unhas pezas nos ecosistemas que deberían de existir e que son os que regulan a vegetación, que son os grandes herbívoros. Entón, na sociedade tradicional galega, desde o neolítico, desde a domesticación, ata máis ou menos mediados do século pasado, o pastoralismo con ovellas, con cabras, con vacas, tamén polas accións directas sobre bueno, superficie arbórea ou o mato que a humanidade facía, dos aproveitamentos, levaban a que a vegetación estivera de certo xeito regulada. Antes da domesticación había unha serie de especies, bueno, algunhas que están domesticadas, como son as vacas, as cabras, etcétera, pero tamén había bisontes, había, bueno, elefantes, había megafauna. Ujú. Entón, os ecosistemas necesitan ou herbívoros silvestres, megafauna, ou herbívoros domésticos. Iso vese claramente bueno, algo que aconteceu en África no século pasado, creo que foi a principios do século pasado, en zonas onde non existía domesticación, onde había povos de cazadores-recolleitores de grandes manas de herbívoros, entrar a peste bovina, as manas de herbívoros. A medida que se iba reducindo o número dos grandes herbívoros pola peste bovina, ibase incrementando o número de incendios en número en extensión por causa dos rayos. Despois, cando os herbívoros se van recuperando porque os teñen a resistencia ás enfermidades, a medida que os herbívoros van medrando, vaise reducindo o número de incendios. Isto aparece nun libro que se chama As leixes do Serengeti, dun divulgador que é Sin Carlos. Entón, basicamente, os ecosistemas están, as leixes da natureza que implican os ecosistemas necesitan que existan esas especies, fundamentalmente. Entón, o pastoralismo durante milenios ocupou ese nicho ecolóxico. Que pasa? Que coa despoboación rural, co abandono de moitas actividades e de áreas e de actividades tradicionais, pois entramos como nun novo período histórico, no que no caso galego non existen, bueno, nestas zonas non existe pastoralismo, e entón a vegetación medra e medra, bueno, son áreas extensas continuas que poden arder. Por outra banda temos tamén a política forestal, non? Ujú. O tema das especies pirófitas, é dicir, vese moi claramente, o caso máis claro foi no incendio do Courel, falamos dun incendio que tivo unha extensión, foi o máis extenso registrado na historia de Galiza. Eu estive ali unha semana despois do incendio para ver o que sobrevivira. E o que quedaban ali eran carballeiras e prados. É dicir, as frondosas e autóctonas son árbores que teñen unha capacidade moi elevada de impedir a expansión dos lumes. Non así en cambio os eucaliptos e os piñeiros son especies pirófitas que biolóxicamente están preparadas para sobrevivir ou perpetuarse como especie en casos de que haxa expansión do lume, non? O eucalipto rebrota, o piñeiro, moitas especies igual, despois propáganse. E bueno, en liñas xerais teríamos estes factores ambientais e logo teríamos o factor dos pirómanos ou dos incendiarios. A grande parte dos incendios que acontecen aquí pois están provocados. Unha cousa son os pirómanos son xente que bueno, básicamente como se tiveran algún tipo de afección psicolóxica no que sinten unha estimulación ao provocar lumes, e os incendiarios son persoas que queiman cun obxectivo. Claro, se mellora, é dicir, independentemente da causa de inicio dun incendio, sexa un rayo, sexa unha negligencia, sexa que se escapa un lume por un desbroce que salta unha chispa, ou sexa unha persoa que ten a intención de queimar, se os nosos ecosistemas están preparados
estratégicamente, bueno, seguindo basicamente a lógica natural, pois non teríamos esta situación que temos agora. O modelo intensivista non é un modelo que aproveite o territorio, é dicir, un modelo que non encaixa no que serían estas leis da natureza que te comentei, porque, é dicir, unha granxa intensivista na que as vacas, os porcos ou o que sexa están delimitados nunha nave, aínda que necesitan insumos por medio de, bueno, por cuestións das plantacións que se fan millo ou que sexa para alimentalos, que, bueno, moitas veces, xa sabes, vende de Brasil, bueno, de Sudamérica, de Ucrania, para alimentalos non crean un impacto positivo no territorio, é dicir, os lumes que estamos vendo estes días en zonas de, bueno, en caso da Fonsagrada, zonas con pendente, zonas de monte, esas zonas non son para nin para razas que imperan no sistema intensivista, nin o sistema intensivista vai empregar esas zonas, porque son zonas poden ser mecanizables parcialmente, pero non encaixan con ese modelo de máquinas, con esas razas, con ese sistema. Por exemplo, o porco, non? Unha granxa de porcos intensivista non é o mesmo que estes modelos de granxas de porco celta que se van rotando en extensivo, crean un impacto moi forte na masa, creando devesas e todo isto, non? O mesmo que as cabras e as vacas, é dicir, o modelo teria que ser extensivo, seguindo as pautas da agroecoloxía, é dicir, é necesario que exista a maior cantidade posible de xente dispersa no territorio, porque aparte as macrogranxas normalmente están moi tecnificadas a nivel de tecnoloxía de maquinaria, poucas persoas non se van parar nos detalles, entre comillas, no que sería o espazo. Logo que hai espazos que tampouco nin sequera, ainda que predominar o intensivo, na Fonsagrada non o vexo. É dicir, a orografía propia do territorio galego, Fonsagrada, Courel, zonas de montaña, etcétera, non son moi viables para ese tipo de modelos, non? Entón, pois, o idóneo sería granxas pequenas, granxas medianas ou granxas, bueno, pois que estiveran dispersos no territorio e crean un impacto positivo no medio, según o vexo. Bueno, nos este días tivemos nun lume que creo que supera xa 120 hectáreas nunha zona moi complicada de abandono, con pendentes, que zonas que se reproducen, pois non sei canto habrá no Concello de Fonsagrada. No distrito xa en lumes con moita frecuencia. Que facer ao respecto, non? Porque é moi complicado, bueno, na miña experiencia e na de moitas outras persoas, cando emprendes intenzas desenvolver unha actividade agrogandeira, por exemplo, o que aconteceu coas axudas estas como era? De mellora, bueno, no meu caso, que solicitar unha de pequena explotación, denegárama por un erro, bueno, un lío. As axudas, por exemplo, a do 22 de ecolóxico, que se denegaron por falta de presuposto. Vale, en cambio, gástanse decenas de millóns de euros en apagar incendios todos os anos, cando se poderían, pouco a pouco, canalizar para que fora real, non? Esa posibilidade de que chegara os gandeiros, as persoas gandeiras e agricultoras, e que tiveran un impacto positivo no medio, e que tamén igual en determinadas zonas que tiver en conta incluso a presenza de herbívoros xestionados de algún xeito, modo que se coñece como rewilding.